A xente que solo ve un animal con orellas grandes non está vendo nada. Case en cada casa do rural había un burro. Era un máis da familia. Este é Paco, ten 8 anos. Un burro albino, algo raro de ver. Aínda que, en xeral, todos os burros son xa raros de ver. Raros de ver porque ao entrar en desuso, ca mecanización do campo, lóxicamente non é fachendoso como un cabalo, festas do cabalo, rutas do cabalo. Eu son defensor do cabalo tamén, pero o valor social, etnográfico, cultural e social que desenvolveu o burro está por riba, eu diría casi, dos cabalos conquistadores. Cabalos que conquistaron novos territorios, pero quen fixo evolucionar a sociedade e quitar a fame por carrexar e aforrar traballo a xente foi o burro fariñeiro. A Asociación do Burro Fariñeiro pide que se recoñeza oficialmente a raza. Unha raza autóctona propia da nosa terra de Galicia que se está a perder. Capaces de transportar grandes cargas por terreos difíciles, tamén animais de tiro facíanse imprescindibles. E cun papel na vertebración do territorio. Rescatamos o caso deste carteiro rural que percorría cada día 35 kilómetros. Polo ano 70 me obligaron a facer máis recorridos, salir aí de Busnullán e vir recoller aquí a Piedrafita, repartir Barxa Maior, Fonte Ferreira, Coterces. Moi noble e máis cómodo para poñerme a cabalo e despois casi de máis de resistencia co cabalo e de menos gasto. E foron esmorecendo os tempos das cartas, os tempos do burro. Perdeu aquel gran valor económico. Queda o seu valor histórico, o seu valor sentimental. O burro, agora mesmo como animal de terapia, sería fantástico. O cabalo máis independente. O cabalo... E o burro ven a pousar en ti a cabeza, a escoitarte. Como te gusta, Como te gusta. Eles saben cando ti estás de bo humor ou de mal humor. Cando necesitas ese apoio da súa cabeza no teu peito ou no teu cóbado. Por eso decimos, dentro da Asociación do Burro Fariñeiro que eu presido, que deberían estar prescritos pola Seguridade Social como arma terapéutica. Estes burros viven dende hai uns anos na illa da Toxa. Hola, bonitos. E hai na Toxa unha lenda, un monumento. Contaba dona Emilia Pardo Bazán cando aínda non había ponte que un aldeán tiña un burro tiñoso cuberto de bostelas. Non quixo matalo e levouno a que morrera na illa. Tempo despois, volveu o home á illa e sorprendeuse. Descubriu o asno san, gordo e sen mácula. Observou que tiña o costume de emborcallarse en certo charco lamacento cun chorro de auga fervente, e así curou. Descubertas quedaban as virtudes destes barros, escribe dona Emilia. Juan Ramón Jiménez contaba o burro como acompañante da infancia. Eles poden vivir 40 anos, tempo para acompañar moitas etapas da vida. Pequeno, peludo e suave. Este é de bronce, pero igualmente diríase todo de algodón.